Monte das Croas é un monte que forma parte do patrimonio comunal da parroquia de Salcedo, a comunidade de Montes de Salcedo, e a Xunta Rectora da comunidade, desde un principio que asumiu a dirección desta comunidade, foi recuperalo a nivel de poñer en valor, recuperando o patrimonio forestal, e que de algún xeito significaría, se isto se leva adiante, consolidalo por unha parte a nivel do que representa a excavación arqueolóxica, pero sobre todo é un valor engadido sería un valor engadido para a parroquia. É un lugar mítico da parroquia donde de algún xeito os veciños, todos, a calquera que se pregunte polo Monte das Croas, teñen moi claro onde está situado e que significa para eles. A principios dos 90, precisamente descoñecendo de que aquí pudera haber ningún tipo de patrimonio arqueolóxico, viu a posibilidade de facer un espacio para crear un parque de recreo, de esparcemento para os propios veciños, unha especie de campo de fútbol pequeniño, para poder aí arriba un parque infantil, etc. Entonces, aproveitando os desterros de unhas excavacións en Pontevedra, se mandou traer a terra para aquí, hasta que neses traballos, cando se empezou a meter a máquina, aquí se descubriu unha pedra, en principio, que se dicía que si era un menir, pero a idea era eso, por descoñecemento, porque senón, incluso a anterior Xunta Rectora era sensible a este tipo de actuacións de conservación do patrimonio arqueolóxico, por lo tanto non se houbera feito se houbera un coñecemento mínimo de que aquí había algo. Hai xente que todas estas cousas, cando se lle comentaban, por descoñecemento, por ignorancia, pensaba que eran, cousas de bruxas ou cousas de xente que non tiña outra cousa que facer, e agora empeza a darse conta de que efectivamente detrás de todo isto están os seus antepasados, a súa vida, a súa historia.